rapaces, estamos aquí de novo, vamos a falar da economía e da sociedade mesopotámica. Ben, o desenvolvemento das técnicas de regadío e os sistemas de irrigación fixo posible a obtención de excedentes na agricultura, o que vai favorecer o comercio destes e a especialización do traballo. Por que? Bueno, primeiramente porque cando temos moitos excedentes en agricultura, o mesmo que pasaba na idade dos metais cos metais, vale, pois podemos intercambialos por outros produtos. Isto tamén vai facer que aparezcan novos estratos sociais, novos oficios, por así decilo, e, polo tanto, aparece por un lado a artesanía e por outro lado o comercio, vale? Xa estaban presentes no final da idade dos metais, pero aquí cobran unha importancia moi relevante. Isto tamén é o que vai facer que a sociedade mesopotámica sexa heteroxénea. Que significa heteroxénea? Pois que a sociedade non era toda igual. Existían dous grandes grupos, por un lado os homes privilexiados e por outro lado os non privilexiados. Quenes eran os privilexiados? Pois, na cúspide da pirámide social, temos o rei. O rei tiña un poder ilimitado, un poder absoluto, e críase unha divinidade. É dicir, que podía facer o que quixera, vale? Non había absolutamente nada que lle impedira facer unha guerra o que se lle ocurrira, non? Era o que dirixía os exércitos, a administración do Estado e, ademais, era o máximo lexislador e o xuíz supremo de todo o imperio. O sea que vos podedes imaginar un pouquiño, non? Xusto por debaixo aparecían os sacerdotes. Os sacerdotes eran os que controlaban a produción, a organización e a distribución dos produtos, o comercio exterior e tamén o cumprimento das leis, vale? Por lo tanto, tiñan un gran poder. E despois tiñamos os funcionarios. Lembrades que noutro vídeo falábamos de que, explicábamos o que era o centro de poder político, falábamos do rei e falábamos dos funcionarios. Os funcionarios eran os que asistían á clase gobernante, é dicir, o rei, sobre todo, non? Nas tarefas de administración e nas tarefas de goberno, vale? Debaixo na pirámide social, quenes estaban? Pois o grupo dos non privilexiados, vale? Dentro dos grupos non privilexiados aparecen os agricultores e os pastores. Xa sabemos que isto non é unha zona demasiado propicia, por así decir, para o pastoreo nin para a agricultura, pero, se lembrades, había unha construción de canles, de sistemas de regadío, que facían posible que esas terras foran fértiles, vale? Por iso tamén se asentaron ao redor do Tigris e do Éufrates, vale? Os agricultores e os pastores eran a maioría da poboación e estaban obrigados a entregar unha parte da produción que obtiñan como tributo, vale? Por outro lado, temos os artesáns e os comerciantes, que tamén deberían de pagar unhos impostos. Por que? Porque con estos impostos eran cos que mantiñan as clases privilexiadas. Temos que pensar, pois, que o sacerdote non tiña ningunha actividade, por así decilo, pois, para poder sustentarse, non? Entón, teñan que sacar o seu poder económico de algures. De onde sacaban? Pois dos tributos e dos impostos que debían de pagar estes grupos non privilexiados. Por outro lado, temos os escravos. Os escravos eran homes que non eran libres, vale? O que estuvemos falando eran homes libres, vale? Os escravos, a maioría, eran prisioneiros de guerra. Por que? Pois porque cando había unha guerra o que se facía era que o pobo perdedor, as persoas que serviran para traballar, facíanse escravas e vendíanse, vale? Sobre todo para facer os traballos que ninguén quería facer. Que outras persoas podían ser consideradas como escravos ou podían convertirse en escravos?
pois as persoas que tiñan débedas, por exemplo, todos aqueles que non pagaran os tributos, todos aqueles que non pagaran os impostos, podía chegar un momento en que se convertiran en escravos, vale? Perdendo a súa condición de homes libres. Bueno, dentro deste vídeo vou vos falar un pouquiño da cultura da religión dunha forma un pouquiño esquemática porque, o que é a arte mesopotámica quero dala de outra maneira, vou vos ensinar imaxes, polo tanto vamos a falar de cultura e religión e deixar a arte mesopotámica a un lado, vale? E con eso xa remataríamos o tema de Mesopotamia. Ben, comezamos ca cultura. O decrecemento das cidades vai acompañado e é parello a un desenvolvemento cultural, vale? Por que empeza ese crecemento cultural? Pois pola invención da escritura. A invención da escritura apareceu como unha necesidade, sobre todo, de escribir todo aquilo que comerciaban. Imaginade, eu comezo a comerciar con outros povos, teño que registrar de alguna maneira se eu estou beneficiándome delo ou non me estou beneficiando delo, non? Polo tanto, os sumerios comezan este tipo de escritura cuneiforme precisamente por eso. Entón, este desenvolvemento fixo que pouco a pouco pois, as cidades foran crecendo, foran tendo un desenvolvemento maior e, polo tanto, tuveran máis importancia económica, non? Polo tanto, podían construir as grandes obras das que xa falamos, non? Vale. Entre as grandes obras falamos sobre todo dos ziguráts, lembrades que son templos que non palacios, repito, son templos. E pouco a pouco o que vamos a facer é ter toda unha serie de obras de arte das que falaremos máis tarde que fan da cultura mesopotámica unha cultura moi rica. Que pasa? Que moitas destas obras de arte perdímolas precisamente polos materiais dos que estaban formados, porque, bueno, sobresaía o ladrillo e o adobe, eran materiais que coas chuvias pois íbanse desgastando pouquiño a pouco, vale? O que non significa que non teñamos restos e que non saibamos que a cultura mesopotámica foi tremendamente importante, vale? En canto á religión, evidentemente eran politeístas. Por que digo evidentemente? Bueno, se lembramos, na prehistoria falábamos de que creían nos deuses da natureza, é dicir, non creían nun só deus. A creencia de que hai un só deus, vale, é moi posterior. Xa falaremos delo, de feito vamos a falar desto neste curso, pero tanto en Mesopotamia como na civilización exipcia, polo menos o que vamos a estudiar neste tema, vale, temos que pensar que creían en varios deuses, é dicir, que eran politeístas. Poli significa varios, teo ven a significar deus, vale? Cada cidade adoraba os seus deuses, é dicir, non había uns deuses concretos, por así decilo, estatales, establecidos. Tedes que pensar que, como os decía, conviviron moitos imperios diferentes, as culturas eran diferentes dunhos imperios a outros, polo tanto, cada un tiña un pouco diferentes nomes para os deuses. O que sí estaban relacionados cas forzas da natureza e cos oficios. Un pouquiño que pasaba na prehistoria, se vos parades a pensar, porque na prehistoria había un culto á fertilidade, que era o seu oficio, a agricultura era o seu oficio, non? E, por outro lado, a natureza, querían que chovera, querían que fixera sol. Polo tanto, isto convírtese en algo importante para eles.
E en Mesopotamia, pois, herdas un pouquiño todo eso, non? Bueno, dentro da religión vamos a destacar o que ven sendo o templo ou Zigurat, que era o principal centro religioso da cidade. Dedicábase sobre todo ao deus protector, porque, bueno, todas as cidades tiñan un deus protector. Imaginade, pois, eu creo en varios deuses, elixo un, vale, como protector da cidade. Si nos paramos a pensar e facer unha comparación, poderíamos facela, por exemplo, co Partenón, por exemplo, que está dedicado a Atenea, vale? É como a protectora de... Ben. Quenes controlaban o templo? Pois os sacerdotes, evidentemente, que eran os que acumulaban as riquezas, lembrades, que eran os que dirixían o comercio exterior, etc, etc. E, ademais, eran os que facían sacrificios, porque sí, estamos ante sociedades que bueno, realizaban diferentes ofrendas aos deuses, sacrificios, porque creían que así obtiñan dos deuses, pois, un beneficio, vale? Bueno, eran para nós, vale, como sociedade actual, hoxe en día, se os víramos, pareceríanos unha brutalidade, para eles era algo completamente normal. Quero que os quededes sobre todo cun nome entre os deuses, non? Que é o de Ishtar, porque vamos a falar da porta de Ishtar cando falemos da arte mesopotámica no seguinte vídeo. Bueno, unha maravilla, unha preciosidade, polo tanto, se vos queredes quedar cun nome dentro dos varios que tedes dentro do tema, eu quedaríame con ese. Vale, bueno, nada, vémonos no seguinte vídeo, que é o de arte de Mesopotamia, remataríamos por completo de estudar Mesopotamia. Vale? Veca logo!